Radio Líder Santiago achegase hoxe ata un punto, bueno, pois imprescindible a ter en conta nestes días onde se celebran tanta cousa en Galicia, pero tamén aquí, no Concello de Rianxo, a Festa da Xouba. Estamos co alcalde de Rianxo que nos atende, Julián Bustelo. Julián, moi boas. Que tal? Boas tardes. Neste recuncho de Galicia, aquí en Rianxo, estes días temos a Xouba como protagonista. Sí, bueno, como é tradición xa, non? Esta é a 29ª edición, ainda que este ano, bueno, con unha serie de particularidades que podemos comentar, pois durante estes días, en torno ao 25 de xullo, o que facemos é, bueno, poñer en valor este produto, pero tamén darlle a benvida, non? Renderlle unha pequena homenaxe á Xouba que cada ano nos visita as nosas augas e, bueno, poñer en valor este produto tan destacado noso que merece, cando menos, pois unha celebración e os días que fajan falta de festa, non? É un produto estrela, que ben é certo que se consume durante boa parte do ano, pero no verán é especial, está mellor que nunca, está máis sabrosa, máis... Claro, neste bueno, polo proceso de sobe, non? Das sardiñas e demais, neste momento do ano en concreto, xa fai unhas semanas, pois pola cantidade de graxa que ten, e pois, bueno, todo canto hai alrededor da Xouba, pois está no momento de degustación máis apropiado, non? No que sabe mellor. Entón, bueno, pois de aí tamén a coincidencia, non? Da celebración neste momento, e nós aquí estamos orgullosos, non, de que se reconoza con un produto tan destacado como este, que ademais tamén sempre o queremos enjadir, non? Se pesca aínda a día de hoxe como se veña pescando durante estes últimos anos, durante estes últimos décadas e incluso séculos, non? Que é a través da arte do xeito, unha arte respetuosa non só co produto, que recolle o produto prevendo tamén non recoller outro tipo de capturas, prevendo tamén ser respetuoso cos tamaños que se collen, senón que ademais é respetuoso co resto de especies que hai no entorno e co entorno mariño en xeral, non? Hai referencias do século XV a este método de pesca, ademais, que é tradicional e que aquí que se conserva. Como engalanamos a Xouba? Hai actividades para os cativos, hai actuacións? Este ano, como comentaba, quixemos ir máis alá da degustación en sí do produto, que por si xa merece a pena, e enriquecer a programación, por un lado, con esta outra parte que comentaba, unha parte divulgativa de como se colle, como se pesca a Xouba, como se veña facendo isto durante estes últimos anos. Entón, démoslle moito protagonismo ao Museo do Mar e á nosa vila con visitas guiadas durante toda a semana. Acompañamos a celebración, como non podía ser de outra maneira, con música. Hoxe temos a sorte de ter aquí a Xosé Manuel Budiño. Mañá teremos tamén, o venres, teremos tamén un concerto da Banda Escola Municipal de Música con brincadeira. E, bueno, distintas outras actuacións que tamén mañá, por exemplo, durante a degustación, unha asociación de música tradicional de aquí de Rianxo que se chama Fogo Fato interpretará o baile das francadas, que é tamén unha danza tradicional que ten que ver co mundo pesqueiro e coa pesca da Xouba, non? Entón, bueno, imos enriquecendo a programación con este tipo de actuacións e, por suposto, a parte tamén importante que é a degustación, non? Mañá, a partir da 1 da tarde, haberá esa degustación na carpa instalada no campo de arriba. Xa hoxe temos un pequeno adianto con a degustación de conservas que están adheridas ao selo de calidade Xouba de Rianxo e, ademais, en distintos bares non só daqui da vila, senón tamén de outras parroquias. Durante esta semana haberá distintas tapas preparadas especialmente para estes días que calquera pode disfrutar e ademais se completa o circuito poderá obter algún premio polo mismo, non? Bueno, damos fe que estivemos aí probando empanada de Xouba e outros moitos produtos, é un produto moi agradecido. Mañá, insisto, a partir da 1 esa degustación con música, con folclore e hoxe pola noite Xosé Manuel Budiño, que falábamos antes co gaiteiro, músico polifacético e lle trae moi bons recordos Rianxo porque o seu dos primeiros concertos co seu primeiro disco foi aquí precisamente. O sea que volve a casa. Volve a casa, efectivamente. Nós estamos encantados de ter hoxe aquí a Xosé Manuel Budiño, unha das actuacións máis importantes que teremos durante este verán e que ademais poida coincidir coa axenda que tamén el ten moi completa, que poida coincidir coa celebración desta Festa da Xouba e co día previo a nosa Festa Grande, o Día Nacional de Galicia. Entón queda todo xa nun marco incomparable, non? E depois da Xouba, o mexilón. O primeira fin de 3-4 de agosto, vamos. Sí. Que nos saímos dunha, metémonos noutra, alcalde.
que queda mal dicilo, pero somos moi festeiros, non? Aquí en Rianxo. Entón, efectivamente, esta semana temos a festa da Xova. A semana pasada tuvemos tamén aquí as festas do Carmen cun despliegue tamén importante de programación. Casi sin descanso tuvemos as festas nunha parroquia aquí ao lado, na parroquia de Tarajoña, que tamén, botaron a casa pola ventana. Ahora estamos ca festa da Xova e tomarémonos un pequeniño descanso e outro produto, estrella, non noso e da comarca, que é o mexillón, pois tamén lle renderemos culto a ese fin de semana do 3 de agosto, tamén con degustacións aquí no Campo de Arriba e actuacións que tamén haberá no marco desas degustacións, non? Entre Mexilón e Xouba estamos nun lugar de ilustres e tamén pois unha feira do libro con exposición, con venda, que tamén se complementa pois coa degustación destes produtos. Sí, se era pouco, efectivamente, durante esta semana tamén é habitual que coincida a Feira do Libro aquí en Rianxo nestas datas e, por tanto, que coincida ca Festa de Xove. Durante estes días tamén haberá esta Feira do Libro aquí no Campo de Arriba, que, ademais, incrementa o número de casetas dunha maneira moi importante con respecto á edición anterior, ao ano pasado. Hai moi bo ambiente, os libreiros xa hoxe traballaron ben e durante estes próximos días estou convencido que se quedan facendo. Hai en torno a 40 actividades que van completar a feira. E comentaba hoxe que tivemos a inauguración, collendo un pouco o guante que me deixas, non? Onte inaugurábamos a festa da Xouba e evidentemente a Xouba ten moito que ver con este concello, porque somos un pobo, unha vila de xente traballadora ligado ao mar, xente que ligou o seu propio porvir ao porvir da nosa ría, non? Pero somos tamén, Rianxo é sinónimo de escritores, de grandes artistas das nosas letras, entón que coincidan non só temporalmente, senón prácticamente no mesmo espacio, o produto tan noso como as letras en xeral, pero nun pobo como o noso, pois parece que non pode ser mellor, non? Mellor encaixe que este. Non é casualidade. Mañá, día 25, Día de Galicia, alcalde de Rianxo, o día da nosa terra e de todo o que nos ofrece cando un viaxa, o dicío sempre, nós o vivimos en primeira persoa, cando un está na terra, non se está mellor aquí que en ningún lugar. Isto é así, non? Isto é así, e xa se nos temos que ir ao máis ao concreto, mellor que en Rianxo e en Ningures. Entón, non hai, dentro do meu punto de vista, mellor homenaxe que podamos facer á nosa propia identidade que esta semana de programación, onde reivindicamos a nosa cultura mariñeira, a nosa tradición, os nosos produtos máis destacados, onde temos toda esta programación acompañada de música do país e onde, ademais, nos acompaña a Feira do Libro para poñer ese broche, non? Por tanto, fantásticos e, ademais, parece que é unha novidade, pero estamos en xullo e o tempo acompáñanos, que tampouco este ano non era o habitual, entón, pois pouco máis se pode pedir, non? Está todo perfecto. Señoras e señores, a cita en Rianxo coa festa da Xouba. Agradecerlle ao alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, que fale con nós e que vos convide a todos a vir esta fin de semana. Graciñas, alcalde. Moitas grazas a vos. Gracias.